Este é un dos poucos exemplos na provincia de Ourense de corredor arbóreo ao longo dunha estrada. A estrada Ourense 536 está xestionada pola Consellería de Infraestructuras e Vivenda e comunica a capitalidade provincial coa Ribeira Sacra e coas terras de Trives Caldelas, unha das máis bonitas da provincia polo seu trazado e polas formacións arbóreas que se atopan no seu percorrido. Tanto na de Rasa, en Pereiro de Aguiar, como a altura do Pinto, en Esgos, hai árbores centenarias de grandes dimensións, carballos, plátanos, freixos, nogueiras, choupos, árbores que, segundo Amigos da Terra, non supoñen ningún risco para a seguridade vial. Foron os veciños e veciñas da zona e os propios usuarios desta estrada os que deron a voz de alarma ao observar que se estaban cortando polo pé as árbores existentes, traballo realizado pola empresa pública da Xunta Seaga e unha empresa madereira ourensá. Ata o día de hoxe xa se talaron 20 choupos e 4 plátanos de sombra, exemplares de grandes dimensións. Desde Amigos da Terra recordan o valor patrimonial e paisaxístico das árbores desta estrada da Ribeira Sacra e piden por elo protección e cuidado para os exemplares que aínda existen. Enviarán escritos á Xunta de Galicia, a Deputación de Ourense e os concellos de Pereiro de Aguiar, Esgos e os que integran a Ribeira Sacra.